En primeiro lugar, imos definila. É aquela alimentación que quere, á vez, conseguir dous obxectivos. Obxectivo 1. Contribuir á mellora da saúde humana para obter unha mellor calidade de vida e vivir máis e mellor. Obxectivo 2. Reducir o impacto que os hábitos de compra e de alimentación provocan no medio, na natureza. Para conseguilo, imos dar algúns consellos útiles que podes aplicar no teu día a día. Consello 1. Ter unha dieta equilibrada con produtos frescos como verduras, froitas, legumes, hortalizas. Consello 2. Consumir produtos locais e de tempada. Si evitamos o transporte dende outros países en camións, avións, reduciremos as emisións de CO2 á atmosfera. Consello 3. Evitar comprar produtos que veñan envasados en plástico. Por exemplo, se na carnicería mercas un filete e cho envolven en papel, evitas a bandexa plástica que atopas en venta directa nos frigoríficos. Consello 4. Tentar non tirar cos alimentos. Cando vayas a comprar, tenta traer soamente o que precises e se algo non vas consumir, sempre podes darllo a alguén máis necesitado. Consello 5. Encamiñarse cara unha alimentación ecolóxica que usen métodos de exterminio de pragas naturais. Se deixamos de usar praguicidas, contribuiremos a acabar coa contaminación dos acuíferos. Consello 6. Favorecer o comercio xusto. Mais, que é o comercio xusto? O comercio xusto baséase en que o produtor inicial reciba un diñeiro pola súa venta que lle permita cubrir costes e gañar unha cantidade suficiente para vivir con dignidade. Para favorecer este comercio xusto, o ideal é ir quitando os intermediarios que van incrementando o coste das cousas dende que se produce ata que o comprador o adquire no súper. Un exemplo de comercio xusto é o dos agricultores que producen os seus froitos e llelos venden directamente ás familias ou ás tendas que despois o ofrecen nos seus establecementos ao comprador final, nós. Que pasaría se seguimos todos estes consellos? 1. Melloraremos a nosa saúde. 2. Reduciremos a contaminación. E 3.
Protexeremos a biodiversidade. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. E ti que pensas? Que será mellor? Ir a unha fonte de auga potable a por auga ou mercala no súper envasada en plástico? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. A resposta é ir á fonte, xa que evitas o consumo de plásticos e reciclas unha e outra vez envases axeitados para beber a túa auga. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!